Benvidos como homenaxe ás nosas letras tan maltratadas día a día e sen esquecer a nosa admiración pola persoa que homenaxeamos este ano, que é Carballo Calero, pois celebramos este acto, non? E temos con nos a tres protagonistas da industria cultural do país, que son Moisés Barcia pola editorial Rinoceronte, Malores Villanueva por Galaxia e Fran Alonso por Xerais. Moitas gracias en nome do Ateneo Atlántico pola vosa presencia. E, sin máis, pois, imos a falar o máis extendidamente que poidamos. Si alguén quere falar despois da persoa que en ese momento teña a palabra, pois hai un icono aí abaixo á esquerda que é unha man, podedes pulsar, e eu xa sei que quere falar esa persoa que o acenda, non? En principio, quereríamos que nos dixerades un pouquiño, en un par de minutos cada un de vos, cal é a situación actual da editorial que representades, que vos traedes entre mans en este momento e bueno, o que vos parezca relevante para presentar o voso traballo. Se vos parece, empezamos por Moisés, despois vai Malores e despois vai Fran. Moisés. Hola, Luisa, que tal? Saúdos tamén a Malores e a Fran. A pregunta era, se non me trabuco, a situación, non? Sí, máis ou menos actual, que traedes entre mans, que estades preparando, como foi este período de parón de varios meses xa, bueno, que nos contedes un pouquiño. Pois a verdade é que no noso caso non foi un parón en absoluto. Boa parte do traballo que facemos podese facer nun sitio onde teñas un ordenador e unha conexión a internet e xa, dende uns días antes de que se declarase o estado de alarma, xa, como temos algúns compañeiros de Vigo que tiñan que combinar varios medios de transporte, pensamos que era boa idea que quedasen na casa, de forma que cando finalmente se estableceu o estado de alarma xa estábamos instalados, adaptados a esta nova modalidade de traballo. Digamos que o noso labor, unha vez que temos xa o plan editorial anual establecido, temos xa a carga de traballo asignada, ben sexa a maquetación ou a xestión de dereitos ou a traducción, é dicir, é un proceso que non depende da chegada de encargas ou de clientes que veñan pola porta. Entón, xa debo dicir que, no noso caso, non digo que a normalidade total, porque estou aquí de home orquesta na editorial facendo paquetes, recibindo, acendendo o servidor cando se apaga, non? Sendo, digamos, a presenza física necesaria para botar a man as cousas que o necesitan, pero no resto dos casos é unha situación de relativa normalidade. Malores? Ben, boa tarde aos compañeiros e a ti, Luisa. Pois na editorial Galaxia, bueno, non é unha normalidade porque a situación non é normal e, polo tanto, pois houbo que facer axustes. Lóxicamente, si se pode traballar dende a casa, pero o certo é que houve un parón de 2 meses, non? De librarías, de presentacións, de feiras, de institutos, claro, todo iso reverte no traballo da editorial. Perdeuse pois toda a campaña, por exemplo, que se estaba facendo, que se poderá retomar, pero do Día das Letras Galegas nos centros escolares, non? Agora a Real Academia pasou a data para outubro, pero bueno, veremos como tamén se retoman as aulas en setembro, entón temos que ter precaución, pero todo ese traballo que se estaba facendo cunha obra de teatro, cos textos de Carballo, pois quedou paralizado, pois toda, eu creo que parou a sociedade e tamén parou un pouco a editorial, aínda que hai traballo de fondo que se pode facer, non? Porque había feiras, había tantas cousas realmente, presentacións que se pararon que inevitablemente iso fixo que se reformulara o día a día e creo que o normal dos traballadores e das traballadoras. Entón, bueno, pois agora haberá que reformular o plan editorial, lóxicamente, e ver na perspectiva
perspectiva na que nos atopamos, pero ben, fora de cousas que se poden corrixir ou de libros, non, que se poden valorar, certamente sí que houbo un parón, non? E que esperemos retomalo agora coa abertura das librerías e esperemos que tamén avancemos fase a fase con sentidiño, pero que avancemos e poidamos retomar outras actividades, non? Que para poñernos novamente na realidade máis normal que poidamos. Fran, nos contas ti? Bueno, bos días e antes de nada moitas grazas por este convite para esta mesa redonda que suple a esa presenza física a que tan habituados estábamos. Moitas grazas por este convite e que en definitiva pois, tamén poñer un pouco a preocupación do libro en torno enriba da mesa, nas redes, non? Para Xerais, evidentemente, foi un problema, non? Foi un problema forte e serio porque significou unha paralización da actividade importante. Eso non quere decir que deixásemos de traballar, continuamos traballando quizáis moito máis do que estábamos traballando, pero sí que significou unha interrupción do noso traballo normal, que nos traballamos en rede, temos unha intranet a través da que nos comunicamos internamente, da que nos pasamos os materiais, da que subimos as cousas á rede, decir, e todo eso que funciona nun contexto determinado, onde hai unhas instalacións determinadas, pois evidentemente quedou cortado e quedou interrompido, non? Porque non podíamos desde a casa traballar con ese sistema, non? Os nosos equipos de mesa tamén son moi dificilmente transportables e tamén dificultaron muitísimo a continuación do traballo na casa, non? Tivemos que facer instalacións, perdón, que se me cae o teléfono, tivemos que facer instalacións nas nosas casas que nos permitisen continuar co traballo, tivemos que levar a cabo, pois, unha serie de rutinas as que non estábamos afeitos. Realmente creo que a única persoa que estaba preparada para teletraballar era eu de toda a editorial, porque eu viña facendo habitualmente. Eso non quere decir que non fose editorial, sino que cando volvía a casa continuaba traballando, non? E evidentemente, pois, tamén significou unha paralización de toda a actividade comercial, é dicir, o que decía Malores, as librerías pechadas, pero tamén evidentemente todo o circuito de prescripción nos centros de ensino tamén pechado, non? E, por lo tanto, a nosa campaña, bueno, pois, sufriu moi importantemente, non? Pero, ademais, significou un verdadeiro problema que estamos aínda superando, facendo todo o esforzo para superar, foi a irrupción digamos, de todo o proceso de edición e agora de promoción do libro educativo, que ten que estar nunhas determinadas datas en un determinado momento, e iso viuse profundamente alterado polo peche dos centros de ensino, pero tamén pola disfunción do noso traballo, non? Agora estamos recuperando a normalidade, estamos xa, digamos, preparados para traballar desde a casa, pero costounos un tempo e tamén nos costou bueno, pues, refacer a nosa tecnoloxía de forma que nos permitise con máis humildade, evidentemente, non coas comunidades que tiñamos ali, pero seguir traballando e que o noso proceso habitual non se interrompise, non? Bueno, pois continuamos e como esta pregunta que vos vou facer seguramente xa é un pouco manida porque a facemos sempre, pero a mí me gustaría que vos pensarades en este momento como é a saúde da lingua. Non temos que esquecer que era Carballo Calero decía que o galego é Galicia. Entón, comentádeme un poquinho, pode empezar Moisés de novo e despois, se queredes, pues, cal é a saúde da lingua en estes momentos? Eu creo que non é moi distinta de hai un ano, ou 5, non? É certo que é un tema, é o tema, o gran tema de todas aquelas persoas que estamos interesadas pola lingua, pola cultura nas súas distintas vertentes. Está claro que a saúde é bastante peor do que era hai só uns anos. Penso que hai un fito moi claramente identificable
que foi determinante a hora de precarizar a situación da lingua, non? Que foi o decreto do plurilingüismo. Entón, penso que está moi sinalado o elemento que faría, non sei se reverter a situación, pero, dende logo, evitar que siga deteriorándose. En canto a non sei, as perspectivas de futuro, etc., hai sempre todo tipo de pronósticos. Eu, sinceramente, son incapaz de facer un pronóstico, pero dá-me impresión de que no tema da lingua estamos ante un deses pacientes con unha mala saúde de ferro, non? Que ten unha saúde precaria, pero non dá morrido. Non? A ver se é certo que non dá morrido durante moito tempo. Alguén máis queredes matizar algo, decir algunha cousiña máis? Valores? Ben, pois os informes, a verdade, sobre o uso do galego ou de máis galego que castelán non nos deixan para moitas festas, non? Os que, ademais, os que estamos en Vigo, que bueno, aquí o Ateneo de Vigo podémolo circunscribir máis, pois peor, non? Porque dinos que o 15% da poboación usa o galego ou máis galego na súa vida diaria, non? O cal nos sitúa, lóxicamente, nunha porcentaxe totalmente demoledora. Ben, está claro que, ademais, é a cidade con peores datos, non? Logo estaría, por exemplo, Lugo ou Compostela, que rondan o 40%, pero é certo que en todos os casos na última década o que sí nos di é que esas cifras minguaron considerablemente, e, bueno, xa se nos imos ás persoas novas, pois aínda peor, non? Polo tanto, hoxe podemos reivindicar non só plans para o libro, senón tamén para a lingua, non? Que é algo que xa vimos demandando, pero é certo que ven sendo obxectivos ou sendo realistas, a situación non é a que ningún dos que estamos aquí conectados desexaríamos, e iso tamén é así, non? Fran? Bueno, eu creo que efectivamente, como decía Moisés, ademais de sumarme a iso da saúde de ferro, que espero que sexa así por moito tempo, eu quero ser optimista, é certo que a situación coa pandemia non cambiou especialmente. A pandemia, por fortuna, non influe creo eu que non influe no uso da lingua, non? Seguro. Sería insólito que o fixese. O que sí é certo é que o futuro do libro está ligado ao futuro do libro galego, evidentemente, o futuro do libro en galego está ligado, evidentemente, ao futuro da lingua galega e dos seus falantes, non? É dicir, o libro galego poderá medrar ou poderá manterse en función de que se manteña ou medre o número de galegofalantes, e o futuro vai por aí, non? É dicir, o que nós precisamos nestes momentos para ampliar o número de lectores en lingua galega é ampliar o número de galegofalantes, e cando menos o número de galegofalantes con capacidade de ler libros, non? Que sexan lectores. E aí sí que me teño que remitir as cifras, porque os barómetros de lectura, o último barómetro de lectura indicaba que o 56% da poboación galega é lectora, pero só dese 56%, un 3,5% lía en galego de forma habitual, non? E é unha cifra moi desoladora, moi desoladora, non? E ás veces nos temos a sensación de que nas editoriais vivimos de milagre, facendo uns esforzos terribles, e cando vemos estas cifras decatámonos de por que entendemos, por que temos esa sensación de vivir de milagre, non? Claro, eu creo que os recortes tamén se fixeron notar moitísimo, non? Agora quería preguntarche a ti especialmente, porque creo que iso que tes máis datos, de as axudas en este momento da Xunta. A ver, estes días eu miraba no Facebook que se queixaba Yolanda Castaño das poucas axudas que había para as persoas creadoras, non? E que parecía que só as axudas viñan un pouco para o sector do libro, pero decía, se non escribimos nós
como se publica. Non sei se ti nos podes informar un poquinho como son esas axudas, se son cativas, se son como terían que ser en caso de que te consideres que non son as axeitadas, bueno, que ti vexas. Sí, bueno, nestes momentos as axudas céntranse sobre todo no ámbito da traducción, non? Son axudas a traducción e aí hai unhas axudas que o último ano abarcaron tamén a edición, aínda que viñan sendo únicamente o ámbito da traducción, como máis Moisés, pero tamén Malores, seguro que saben, non digo Moisés porque Rinoceronte é unha editorial que traduce moito, non? Pero logo hai outras axudas, ademais das de traducción, as que a min non me gusta chamarlle axudas, porque eu creo que non son axudas, que son as compras bibliotecarias. E quero dicir que non son axudas porque as bibliotecas teñen que comprar libros. Decir, o que pasa é que esas compras canalízanse a través da Xunta de Galicia que as deriva os concellos. Decir, existe unha plataforma onde a través das peticións que fan os concellos e uns orzamentos que distribúe a Xunta de Galicia, pois se solicitan libros, non? Que sucede? Que as bibliotecas teñen que comprar libros, é evidente, non? Porque teñen que dar resposta á demanda dos lectores e lectoras, non? Dicir, e cando as bibliotecas pois acuden a unha fábrica de mobles a comprar mobles, evidentemente non se lle chama a esa compra dos mobles axudas, non? É dicir, proveñan de onde proveñen os cartos, porque as bibliotecas públicas tamén se nutren de cartos públicos. E, polo tanto, isto, no caso dos libros, é exactamente igual. É dicir, non sei por que se chama axudas o feito de que as bibliotecas estean comprando libros que, en definitiva, é o que teñen que comprar. Só faltaría que comprasen patacas, non? Nese sentido, eu creo que o que entendemos por axudas hoxe, o ámbito do libro, están centradas únicamente no ámbito da traducción, non hai outras axudas, non? E é certo que sí que se reduciron moito nos últimos anos, pero xa hai moito tempo, non? Que conste, se me permitides unha intervención máis, que eu, a verdade é que neste momento, e xa é algo que veño dicindo desde hai algún tempo, xa non reivindico axudas para as editoriais, non? Creo que estamos nun momento en que me parece moito máis importante reivindicar axudas para todo o tecido do libro, é dicir, principalmente para as librerías, porque se non hai librerías potentes, se non hai librerías que sexan capaces de manterse, e a librería é un oficio moi arriscado, é un oficio moi entregado, se non hai axudas para as librerías, malamente nos poderemos vender os nosos libros, ofrecelos aos lectores e lectoras a través das librerías. Por eso me parece moi importante que se habiliten axudas para as librerías, non? Moisés, por alusións, queres decir algo? Nada, me dixo o Fran, é certeirísimo, é exactísimo. Moi ben, pois paso e esta estaría moi enganchada coa pregunta anterior, ya podo facer a calquera de vos a Malores que leva máis tempo mellor sin falar. Cal é a demanda nestes momentos de libro en galego dentro do ensino, no ensino secundario? Neste momento de pandemia, entendemos? No, en xeral. Porque claro, eu que Este decía... curso, vamos a pensar este curso na pandemia, seguro que foi a peor todo, pero Claro, no non? curso, como iban as cousas? Ti que o que decía Fran, non? Que é certo, e tamén falo como docente, que nos quedou moitísimo por facer, non? Pois os clubs de lectura nos centros, pois eu, por exemplo, que tiña un club de lectura que íamos a ler o libro de Ir a misa de Xerais, de Segredos no Solpor, e que íamos a comprar pois os exemplares para a biblioteca, pois xa non se puido facer, e outras moitas iniciativas, non? Eu creo que nos centros temos poucos recursos, pero bueno, hai para bibliotecas, e creo que aí as editoriais sí que, bueno, perciben que o ensino sí está polas editoriais galegas e por o libro en galego, non? Non só porque en algunhas partidas se obriga explícitamente a que o 50% sexa libro en galego, senón que o propio compromiso do profesorado que intentamos
pois comprar libros en galego e sobre todo que os alumnos e as alumnas lean en galego, que aí tamén temos ás veces dificultades, porque o que dicía Fran, non? Teóricamente todos somos competentes nas dúas linguas, pero logo ás veces os rapaces teñen certas reticencias a ler en galego, e esa tamén é un traballo que temos que desenvolver, o que dicía el, non? Menos do 4% lee en galego dos lectores, non? Que leen habitualmente en Galicia. Entón, ben, eu creo que dentro das humildes posibilidades dos centros, pois sí creo que apostamos polas editoriais. Xa digo, agora prefiro poñerme do outro lado dende os centros, e que sí se aposta polo libro en galego, e gustaríanos moitísimo máis, porque desde logo os centros, e tamén é un pouco o que dicía Fran hai un momento, non? As axudas que reciben os centros públicos para a compra de libros, pois ás veces non, son moi escasas, moitas veces van moi dirixidas tamén, non? A un determinados, hai que comprar libros que traten sobre este tema, non? E nos gusten ou non, temos que mercar libros pois sobre tal, e o mellor xa temos, e bueno, denxanos ás veces pouca marxe, pero eu creo que sí que dende o ensino sí que hai unha aposta polo libro en galego e polas editoriais, non? Dentro do humilde que pode ser, creo que casi todos os centros pois teñen clubs de lectura, levamos aos autores e as autoras esa proximidade, e aí supoño que debera ser o viveiro ou xalá fose para facer lectores e lectoras, non? Moi ben. A seguinte pregunta é polémica, Moisés, vaiche tocar a ti. Mira, como vedes as editoriais o feito de que convivan dúas ortografías diferentes na lingua, o sea, nestes momentos xusto ademais de radicalización da dereita, e estamos ademais nos en estes días no Club de Lectura leímos o libro de Susana Arín Seique, non? Que, bueno, está escrito en galego reintegracionista, lusista, non? E por eso se nos veu a cabeza pensar eso. Entonces, bueno, como vedes este feito? Eu devo dicir que me sorprendeu, cando vin a pregunta que nos pasastes anticipadamente por escrito, a vinculación coa radicalización da dereita. Non sei a dereita que máis lle dará que o galego, que é unha lingua que en xeral non promove nin se interesa demasiado, teña dúas ortografías. Pero, en todo caso, con respecto ao reintegracionismo, eu non o comparto, pero pareceme que non estamos tan sobrados como para descartar a ninguén. Está claro que os defensores do reintegracionismo, no fin de contas, son militantes da lingua, non? E do galeguismo e da cultura galega. En xeral, a mí parece que hai tamén algún caso en que directamente, non sei, abraza o portugués e, de feito, a mí teme cargado ver como algún libro editado por nós en galego normativo era ignorado para falar da versión portuguesa en Galicia. É dicir, un medio crítico de cultura, pois falábase do libro en portugués, cando con moito esforzo e moito sofrimento, como ben saberán os dois compañeiros, pois conseguimos publicar en galego. Publicalo vos. En galego... En galego normativo. Isolacionista, digamos. Entón, insisto, non me parece que estamos tan sobrados como para descartar a ninguén, aínda que eu, sinceramente, non comparto a teoría reintegracionista e pareceme, ademais, que hai unha obra moi recente, moi ilustrativa a este respecto, que é o libro do profesor Fernando Venancio, Así naceu unha lingua. Probablemente moitos, e non todos o coñeceredes. Non, eu apunto. Queredes dicir algo máis, algún de vos? No, eu simplemente engadir que a marxe da nosa postura persoal, eu como filólogo tamén podo decir que as normativas son unha convención, non? É dicir, as normativas poden variar porque están en función das necesidades da lingua e da transmisión da lingua en cada momento e ao longo da historia varían, de feito, non?
O que pasa é que son unha convención necesaria, non? E son unha convención necesaria para entendernos. E a normativa pode variarse, todos seguro que estamos de acordo en que haxa o máximo consenso posible, e eu non tería ningún problema en buscar novos acordos se é necesario, pero que sí creo que é necesaria unha única normativa, é dicir, non se pode avanzar na normalización da lingua cunha batalla normativa polo medio. Eso sí que impide calquera tipo de progreso e estamos, digamos, transmitindo aos lectores que a xente que defende o galego tampouco se entende entre sí, non? E iso sí que non me parece positivo. Sí, nese sentido é un pouco a pregunta de divide e vencerás, non? Vencellado con que realmente non se quere o galego e tamén se aproveita esa polémica que poda haber por medio. Malores, vai para ti esta seguinte pregunta. Parece vos que a pandemia vai mercar os hábitos vai cambiar os hábitos de merca de libros, parece vos? Pois non o sei. Nas editoriais vosas tedes moito libro electrónico, tedes... O libro electrónico en galego, pois a verdade non é moi significativo, aínda que cada vez máis pois inténtase poñer, non, dar a opción. A min preocúpame máis se os hábitos lectores, a min preocupoume moito cando ao principio do confinamento me chegaron por WhatsApp non sei cantos libros en PDF, ningún era en galego, pero sí eran estes grandes bestsellers, pois de, non sei, de Carlos Ruiz Zafón, de, non sei, os que estén agora, a verdade que non os lin, e preocúpame que os hábitos muden a entender o libro e a cultura en xeral como algo de acceso gratuito, non? Que eu creo que pasou un pouco no confinamento de que é certo que investimos máis horas pois na cultura, tanto sexa na lectura, en películas, series, no que sexa, pero non sei, e houve unha enquisa hai uns días, creo que a publicou o EFE, bueno, moita xente que decía que descargaba os libros, pois non decía si eran descargas legais, non? Bueno, iso xa deixa unha marxa que posiblemente non fosen. E se nos habituamos a iso, a que a cultura teña un acceso gratuito, pois aí sí que corremos un risco, non? Porque, bueno, realmente, bueno, sería tremendo, non? E logo, pois... Sí, isto tamén tería que ver igual co que estaba dicindo Fran antes de apoio ás librerías, non? Claro, e logo tiña eu aquí, apuntei os datos, que claro, o 55% das compras de internet de libros, o 40% foi a Amazon, o 21,6% as cadenas de librerías, o 15% a librerías online e o 5,2% as webs editoriais, non? É dicir, que aínda Amazon é, sen dúbida, a que fagocita todo o mercado, non? Entón, claro, aquí a pandemia non sei se vai cambiar os hábitos, se nos vai pasar o soporte digital, pero claro, no soporte digital corremos o risco de que a descarga gratuita sexa a norma e, polo tanto, como imos logo a dicir, pero se eu consigo os libros gratis, para que vou a comprar e a descargarme o último de Domingo Villar ou de Pedro Feijóo, se circula por aí, non? Entón, bueno, e creo que tamén nesa reivindicación iba un pouco iso que comentabas antes, non? O post de Yolanda Castaño que dicía, ollo, pero como estamos regalando a cultura con toda a boa intención por parte de escritores, de cantantes, non? De actores, que ao final estamos regalando a cultura ten que ir tamén da man de iso, de que apaguemos, non? E de que consumamos conscientemente. Entón, non sei que nos vai traer a pandemia, non? Si nos zafaremos ou si reflexionemos, si pensamos, non, temos que consumir e temos que apoiar as librerías e as librerías de zona e oxala. Sí, xa non estábamos moi ben, eu penso que este ano pasado pecharon Andel,
xa nos parece un drama, non? Calculo Tanta que pólvora. claro, xa da pólvora, exactamente. Calculo que agora con este peche, pois, bueno, igual algunha máis vai tamén, vai polo mismo camiño. Fran, estades en contacto cos escritores e escritoras neste tempo? Escriben máis? Están máis bloqueados? Que vos contan? Sí, evidentemente estamos en contacto porque temos que facer o esforzo de estar en contacto, non? É dicir, é o máis importante, é dicir, os escritores e escritoras son, digamos, os que nos nutren de contidos para que nos os reelaboremos e os poñamos en mans da xente, non? E, por lo tanto, temos que estar en contacto. Sí, a verdade é que percibo que hai un maior nivel de escritura aproveitando a pandemia, non? Que é algo que, francamente, me preocupa. E digo que me preocupa pola nosa capacidade para absorber textos, non? Dicir, na medida en que, bueno, esta pandemia tamén ocasionou, polo menos no noso caso, pois digamos, unha reelaboración completa de todo o plan editorial, non? E eu vime obrigado a desplazar para o ano que ven un número moi importante de libros, non? Porque non podes, de repente, cando as librerías reabren, lanzar libros de 4 meses xuntos, non? Porque as librerías non teñen capacidade para absorber todos eses libros, non? E, por lo tanto, pois tivemos que refacer o plan editorial, non? E xa comezamos cargando o plan editorial do ano que ven, non? Por iso decía que me preocupa, pero sí que é moi bo desde o punto de vista creativo, non? É dicir, que por fin haxa escritores que dispoñan de tempo para elaborar as súas obras. Eso sí que me parece algo positivo, ainda que lamentablemente teña que ser dun xeito así, como cunha pandemia, non? Bueno, Moisés, como tedes previsto retomar a actividade? Fran xa estaba comentando ahora así un pouco que adiantando os plans editoriales que tiñan, vos dedicades máis en Rinoceronte máis á traducción, verdad? Conta un poquinho a que facedes así máis. Básicamente o que acaba de explicar Fran é aplicable a todas as editoriais, porque non podes sacar de repente todo o que estiveches facendo durante 4 meses e descargarlo das librerías, non? Nos iremos, na medida do posible, disolvendo, digamos, este exceso que temos agora nas novidades dos próximos 6 ou 8 meses, pero tamén é certo que nos, o non ter, claro, nos, cando comentaba antes Fran, que estaba en contacto cos autores, eu non sei se no noso caso é unha vantaxe ou unha desvantaxe, non temos que aturalos, pero tamén nos dá pena non ter ese contacto con eles, non? Salvo algún caso, ainda estive esta semana en contacto cun dos nosos autores italianos, con Davide Monosignoto, pero non, como digo, non é unha cousa moi habitual. A volta á normalidade, dende o punto de vista das persoas que pois supoño que será como a ida cara á normalidade hai unhas semanas, non? Igual que, pois, o día, pois, fomos da editorial para a casa, pois volveremos da casa para a editorial, que total, no noso caso, foi moitísimo máis fácil, por fortuna, do que describía Fran. Nós tamén traballamos con intranets, con sistemas remotos, pero a verdade é que levando o ordenador, levamos todo o petate, o único que necesitamos é unha conexión de rede boa. Entón, supoño que en algún momento empezaremos a volver, de momento non é urxente, ni sequera é necesario, entón a xente ten liberdade, e a medida que se sintan cómodos e se lles apeteza, pois volveremos, pero non está afectando esta ausencia física da editorial á produción, porque nos traballamos dunha forma en diferido, non? É dicir, no momento en que se decide o plan anual, se seleccionan unha serie de obras, se xestionan os dereitos, se fan os contratos, se empeza o proceso de traducción, edición, maquetación, etc., digamos que é unha cousa que se pode facer tanto nun sitio como noutro. Haberá que ver para o próximo plan, que empezaremos a trazar en setembro, como facemos, pero penso que no noso caso vai ser relativamente fluido, relativamente fácil. Malores, como é a volta á actividade? Pois un pouco como comentaban os compañeiros, que hai que reformular o plan. Hoxe a Editorial Galaxia
publicou, non? Pois os primeiros libros que sairán. Claro, Galaxia tiña e ten dúas efemérides en vista, que era o 70 aniversario da propia editorial e, por outro, o centenario da xeración Nós, e sobre iso, pois, o 50 aniversario da Esmorga tamén, non? Que sairá un libro pois conmemorativo. Entón, bueno, as publicacións arredor diso pois manteránse porque teñen que estar dentro do ano, lóxicamente, ou igual que a das letras galegas. Claro, son efemérides que van ter lugar no 2020, que, polo tanto, teñen que manterse. E logo ven pois o segundo volume, por exemplo, do libro da biografía de Castelao de Miglanxo Seixas, pois anunciouse tamén un dombate de Rosalía Fernández Rial, As árbores no deserto, Un árbore, un costa oeste, a novela gráfica de Berta Dávila sobre o exitoso libro, o derradeiro libro de Emma Olsen, non? Ben, por agora pois irán saindo estas publicacións. Claro, que decía Fran, non se pode saturar o mercado. De feito, pois o igual que creo que fixo Xerais co premio Xerais, pois os premios quedaron adiados. Temos que estar fallando e celebrando o premio Illa Nova para narradores menores de 30 anos, pois témolo que adiar, porque claro, tamén pensábamos en que os premios podense dicir, non? Pero realmente perdemos pois o efecto, bueno, esta situación tan extraña, non? Por suposto, as presentacións que veremos cando se poderán retomar, que esa é outra das cousas que eu creo que a pandemia tamén afecta as editoriais, non? Porque ese impulso de ir a unha presentación e marcar un libro, pois a internet non a ten, non? Entón, ben, hai que reformular, e por agora supoño que todos os plans editoriais serán bastante conservadores en número, tamén porque a situación aínda non volvemos a como estábamos hai 2 meses, non? Entón, piano. Fran, queres contarnos algunha cousa que teñades entre mans vos na editorial en este momento? Malores dixo unha serie de nomes de libros, vos tedes que tedes preparado así inminente para sacar. Facedenos recomendacións para estes tempos de confinamento, que a mellor ainda duran. Bueno, pois vou recomendar entón os 4 primeiros libros que imos sacar a librería. Os 4 primeiros libros que imos sacar a librería, hai un deles que creo que vai estar moi de actualidade, titúlase A Proba de Auga, un cómic, o cómic que gañou o premio Galaxia Hermético, e creo que vai estar moi de actualidade, de Anémona do Río, porque é a historia dunha gota de auga que viaxa polo corpo humano e observa a loita entre os virus e os anticorpos. A verdade que non é nada que tivésemos preparado, pero é algo que ven estupendamente nestas circunstancias para que se entenda desde a educación tamén que pasa dentro do corpo humano nunha situación de ataque por parte dun virus, non? Para todos os públicos, non? O público infantil. Sí, nos sacamos na colección Merlín Cómic, porque é un cómic infantil, pero evidentemente son para todos os públicos, non? Moi ben. Despois publicamos A Vinganza dos Homes Bos, que é unha novela negra de Manuel Esteban, da súa serie de detective, do detective Manso, e é unha novela apaixonante, a min unha novela que me gustou moitísimo e que casi son 2 historias en paralelo que teñen moita relación, pero non vou desvelar moito máis. Despois sacamos Vampira de Biblioteca, que é un libro infantil de Ledicia Costas, é precisamente un libro sobre as bibliotecas, un libro de amor ás bibliotecas, unha historia moi bonita. E despois sacamos O Chispas. O Chispas é un libro infantil de Manolo Rivas que conta a historia dun personaxe moi singular en un mundo no que tamén hai unha especie de epidemia, pero a epidemia non afecta sobre os corpos, sino sobre as palabras. Bueno. Moisés, algún título?
que nos recomendes. Sí, veño por aquí un par de títulos para mostrarvos. O primeiro é Instrumental de James Rhodes, que acaba de salir da imprenta. Será o primeiro que distribuamos, que se poida distribuir. Seguro que coñecedes de sobra o pianista Riquiño, que defende o galego máis que moitos galegos. Sí, é unha maravilla, é unha maravilla, como se enamorou de Galicia, non? Este libro, a verdade, que é un libro cru, é un libro difícil, pero penso que é un libro necesario onde se fala, pois, dos abusos sexuais a nenos e dunha vida atormentada, pero pareceme un libro tamén de moita beleza, de moita tendura. Despois, outro libro que vos recomendo, non é unha novidade, é un libro que xa ten uns cantos meses no mercado, pero é un libro que tivo certa demanda durante o confinamento, chamase Fora do Mapa, é un libro que fala de lugares peculiares, lugares fascinantes, lugares que están fora do mapa. Entón, pareceme que é moi adecuado, xa que estamos confinados nas nosas casas, poder, polo menos, viaxar na imaginación. De onde a distopía, non? De alguna maneira. Bueno, este, en cada capítulo, en cada sitio ao que se refire o autor, pon as coordenadas para velo no Google Earth. O sea, que a imaginación neste caso ten un caxato, non, para axudarse e ter aquí un apoio, co cal é unha viaxe máis completa, se cabe. Sí, sí. Moi ben. Pois, así para rematar xa, eu tiña unha pregunta aquí que me fixo Anxo, que se podía desvalorar un pouco. El ten a impresión da perda de protagonismo de Vigo, cidade, non? Que en algún momento era o centro da cultura galega con todas as editoriais máis importantes e pensa que en estes momentos isto vai en declive. Se podía desvalorar un poquinho, se a vosa percepción tamén é a mesma. Para ti, porque eso que falaches hai máis tempo. Quen? A ti, sí. Eu? Pois a verdade que non sei valorar moi claramente eso. Eu, sin embargo, creo que o peso da edición sigue estando no sur. É dicir, o caso de que, non sei se Vigo concretamente, pero desde logo na ría de Vigo sí, non? É dicir, porque na ría de Vigo Pontevedra, é dicir, porque Calandaca está en Pontevedra, pero o Rinoceronte está en Cangas e Galaxias Xerais están en Vigo. É dicir, eu creo que o peso sigue estando no sur. Evidentemente hai editoriais por todo o país, non? Pero, bueno, eu creo que eso tampouco é especialmente significativo, sino que dá conta tamén, digamos, dun quefacer histórico, non? Que ven de moitos anos atrás, non? Ven das edicións Castrelos, por exemplo, ou ven de tantas editoriais que foron xurdindo ao longo da historia, vencelladas a Vigo, non? Ou a ría de Vigo, non? O sur, non? Valores, Moisés? Bueno, eu vexo igual que Fran, non? Segue ter un peso relevante Vigo. O que non sei é se esa pregunta estaba reflexionando e se a lle parece porque perdemos peso como colectivo, que o mellor quedamos diluídos. Como cidade que estamos máis desgaleguizados, dalle impresión. Como cidade, claro, como cidade, dende logo, é o que dicía antes, somos a cidade de Galicia cos peores datos en canto a uso do galego, ou seja, a peor cidade de Galicia e con un retroceso moi importante, moi significativo. E o mellor porque agora en lugar de falar de libros ou falamos de luces e de outras cousas e o mellor tamén se perde, se asocia a Vigo a outras, bueno, a outro tipo de cultura, chamémolo. Sí. Moisés, queres aportar algo? Sí, eu diría simplemente que sendo Vigo como é a grande urbe, non? Ainda que os da Coruña non lles guste moito que lle digan iso, pero penso que a grande urbe industrial e non só industrial de Galicia e que iramos ou non tamén a capital editorial. Estamos ali, pero estamos cerca e sen menosprezar a ninguén. E dame pena pensar que, da mesma maneira, Barcelona é a capital da edición en España, máis alá da lingua que sexa, incluso de edición en castelán.
Barcelona é a capital de edición, é unha referencia incluso en toda América Latina. E dende o Concello de Barcelona e dende a Comunidade Autónoma de Cataluña sempre tiveron isto a moita honra e souberon sacarlle partido e apoialo. En Vigo, en cambio, é que a situación é tristísima, porque ves a dotación cultural de bibliotecas de Vigo non ten ni siquiera unha biblioteca pública do Estado, é algo absolutamente lamentable. Co fácil que sería, coa cantidad de voces que hai anos e anos e anos que están poñendo isto de manifesto, caemos no burdo espectáculo, agora crucificaránme, encheránme de negativos, supoño, no YouTube, pero estamos co burdo, lamentable espectáculo das luces de Nadal que van en contra de todo, non? Das tendencias de evitar a contaminación lumínica de noite, o consumo desaforado de enerxía eléctrica e o burdo espectáculo que é en sí. Eu non digo que a xente se alimente só de cultura e coma só caviar, está ben, pois de cando en vez tamén, pois, non sei, de escapar cunha distracción frívola, pero unha cousa non quita a outra. Eu penso que no Concello de Vigo farían moi ben apoiando isto que xa está, que non é que o Concello de Vigo o monte, nin o promova, senón que aproveite o que xa está e lle dea un pouco de visibilidade, non? Pensade, pois, por exemplo, en toda a ficción que hai que ten Vigo como escenario. No Concello de Moaña acaban xa fixeron o verán pasado, a propósito da última novela de Domingo Villar, puxeron en marcha unha ruta, é dicir, en Moaña non ten ninguna editorial aí que o saiba, está Rinoceronte aquí ao lado. Entón, esta é a miña opinión. Eu penso que se podría facer moito simplemente aproveitando o que xa hai. Home, o que si estás dicindo para rematar, sí que o veixo. A ver, eu son coruñesa e veño de Coruña, o sea, que o que estábamos dicindo antes, e as bibliotecas en Coruña son unha maravilla, nese sentido, son admirables, non? E o que se fomenta ali a cultura. Bueno, pois non sei se teremos algunha pregunta, creo que a mí non me ten chegado ninguna, non sei, Luís está aí os aparellos grabando, entonces creo que o tempo máis ou menos nos axustamos o que pensábamos que era como 3/4 de hora. Darvos moitísimas grazas pola vosa presenza. Esperemos que se estuvera vendo ben e que tuveramos alguén vendo aí a outro lado, o Gallasí, e, bueno, que estas axudas que Fran non lle quere chamar axudas sirva para que un pouco se revitalice o sector e, sobre todo, que as librerías poidan volver a abrir e poidamos ir todos a mercar libros, que é o que desde o Ateneo propoñemos a todas as persoas socias que temos. Moitísimas gracias. Moitas gracias a vos. Gracias a vos. Un saúdo. Igualmente. Vémonos. Calculo que Luís pecharía a retransmisión. Mil gracias por ter participado e, bueno, a ver se nos vemos en presenza, que é moitísimo mellor para a próxima. De acordo? Veño, Hasta luego. Vémonos, chao. Chao, guiño.